Aí o vedes, un camión de grandes dimensións encaixado por completo contra unha vivenda do lugar de Deán Grande, en Ribeira. O vehículo de grande tonelaxe chegou ata aí guiado nesta ocasión, non só polo GPS, senón tamén por un sinal de tráfico que pon as medidas máximas permitidas para pasar por ali. Pero segundo axentes da policía, o sinal está mal. E cando o condutor entrou e chegou a ese punto, xa non podía ir nin para diante nin para atrás. O camión causou danos na Casa Vermella e derrubou parte do inmoble que estaba ao outro lado, nesa casa abandonada. A cada paso estamos falando de atrancos de camións contra casas, tanto erros do GPS como nesta ocasión tamén produto da mala sinalización. Os camioneiros que xa coñecen a zona saben por onde non caben, pero os de fora, ao non coñecer a vila, acaban atrancados e ocasionándolle danos ás casas dos veciños, como nesta ocasión. Estragos en varias casas. O máis grave, esta vivenda que está parcialmente derruída. É o regueiro de desfeitas que deixou o pase dun tráiler por esta pequena aldea de Ribeira, por Deán Grande. Como dicimos, un regueiro que deixou a veciñanza especialmente preocupada e especialmente nesta casa. Naira, vemos aí a pegada na casa en que ti vives e detrás de nós a xenela do teu cuarto. Ti estabas a dormir. Cando pasou, eu sentín como un terremoto e asusteime un montón, e cando saleu miña nai correndo porque non sabía o que pasaba, pois vimos as pedras desa casa caídas, a miña casa medio partida e non supen como reaccionar. E cando me dixeron que era un camión, un tráiler, dixen imposible porque por aquí nunca pasou un tráiler, non pode pasar. Aquí tiñamos un caño con unha pedra que de feito estaba para que os coches tiveran visibilidade para que non viñeran contra aquí. E pois o camión, como era de igual de alto que a miña casa, pois colleu todo. E eu sentino todo dentro e pensei que me caía a casa en riba. E cando salimos aínda estaba aquí e aínda costou un montón sacalo e todo. Tuveron que desmontar varias veces e foi moi complicado, estuveron aquí casi 6 horas para sacar o camión. Que abaixo hai un sinal que pon que de máis de 3 metros non se pode pasar, pero non sei se iso ou non o veu ou pasou del, sinceramente, non o sei. Despois de dar na casa de Naira, aquí é onde leva parcialmente este anaco. Sí. Aquí non veñen camións, xa. Home, ten vídeo algún e veu que non pasa, xa hai tempo que non pasaba e tratou de dar volta. Pero normalmente non pasan camións por aquí, Que cree que puido pasar aquí? Eles din que o trouxe o GPS. Eu teño medo que pode vir algún que non se entere moito e que volva a pasar outra vez. Eu salín afora ao sentir o semejante ruído e ele xa estaba fora do camión. E incluso quería maniobrar outra vez. E dixen, nin se che ocurra, nin se che pase pola mente, deixa o camión como está, porque me iba a acabar de tirar máis cacho. Pero ti vías en xogo a túa casa. Exactamente, e el que quería maniobrar, que pares aí e que me chames á policía, é o único que podes facer. Pero non, fíxome caso. Chamei ao seguro, comentarlle o que pasou, unha videollamada, unha non sei que, e ao final, pois, aínda tes esta noite de feito dormín moi mal. Ana Lusquiños, da Policía Local de Ribeira. Realmente ahora mismo hay una señalización errónea porque sí que pone que hasta 3 metros se puede acceder por esa vía. Entonces, claro, el camión entró, pero más adelante, pues como a la vista está que no pasa un camión de esas dimensiones y por lo tanto la señalización ahora mismo está mal, debería ser sustituida para no volver a tener el mismo problema.